Eu son Sandra Viñas, son de Sanxenxo e o que teño pois é un cultivo de setas ecolóxicas, setas e champiñóns, e o que estamos facendo pois a parte de vender o noso produto en fresco, temos conservas e patés das setas e dos champiñóns. Maremonte levamos moi pouquiño tempo, dai nada un par de anos, e, bueno, surxeu así de forma, bueno, un pouco por casualidade, empezamos a cultivar setas un pouquiño de broma, así como quen di. Sí que é certo que cultivábamos sempre en ecolóxico, pero certificámonos dali a pouquiño, porque xa o noso concepto como empresa era o de non usarse a fitosanitarios, de feito xa non estábamos facendo, simplemente o que nos faltaba, digamos, que era o trámite administrativo, xa viñamos cultivando en ecolóxico. Temos a seta shiitake en ecolóxico, champiñón e pois os patés. Paté de shiitake, paté de champiñón, a mermelada de seta shiitake con mazá, unha shiitake en vinagreta, setas á feira temos, champiñón portobelo. Si que é certo que hai certa población que está concienciada con eso e que soamente come o ecolóxico. Esa é a diferenciación de aí.